Despois de 2 anos de restriccións a consecuencia da pandemia, a romaría do San Ramón de Bealo recuperou hoxe todo o seu esplendor. Trátase dunha das romerías máis multitudinarias e curiosas das que se celebran ao longo do ano na comarca. A festa conta cunha gran tradición, remóntase hai máis de 200 anos, e a ela acoden un bo número de romeiros chegados dende diferentes puntos, tanto da comarca como de fora dela. O santo atribúenselle poderes especiais para curar problemas de infertilidade ou para ter un bo parto. Esta romería non se pode perder porque ten máis de 250 anos e, bueno, e como vedes, pois hoxe un gran día, a temperatura acompaña, non fai frío, non hai ese solleiro de outros anos, hai un bo ambiente e bueno, a verdade é que encantados. Todos os anos, non sendo a pandemia, tivemos que parar. O resto, todos os anos se celebra esta festa na honra de San Ramón, que é, como sabes, o patrón da maternidade, o patrón das embarazadas, da vida, vamos. Sí, efectivamente, por un bo parto, xa que é unha nena, non vimos ao varón, pero polo menos ter unha boa hora. Ofrecime pola miña nora que está preñada e vai dar a luz en novembro. Bueno, aquí vense a rezar polos que nazan ben os nenos e despois vímolos a presentar o ano seguinte de que naceron. Pero ademais do fervor relixioso, a romaría é un lugar de encontro para moitas outras persoas que desexan pasar unha xornada especial, desfrutando da música popular e tamén do xantar campestre. De momento ben, imos probar os pulpos, está bo. Bueno, é a primeira vez que vendes os a Ramón ou os... No. Peleamos para facer días para poder estar aquí desde Zaragoza. Mira, estou con cuñados, estou con fillos, estou cos netos, estou cos maridos, estou con amigos, estamos todos aquí. A San Ramón non lle podo pedir que me jorde, porque agora son bella. Pero despois, comer e beber e pasalo ben.